Coincidiendo con el Día Mundial de la Literatura Infantil, se ha celebrado esta mañana un acto en el Colegio Maristas para entregar el premio Pura y Dora Vázquez. Ánxela Gracián ha sido la ganadora con su narración As historias da Ogra Pinta, que destacó por su transmisión de valores. Non esperaba cando me chamaron da Deputación para darme o premio, pois foi unha alegría. Esas cousas sempre son unha alegría porque un participa e non sabe, pon aí o seu traballo e o que sabe facer, pero bueno, cando yo recoñecen, pois é un impulso, unha alegría, é unha emoción. El certamen que convoca a la Deputación de Ourense es uno de los más prestigiosos de la literatura gallega dirigida a niños y jóvenes. A 15ª edición deste premio, que leva o nome de Pura Dora Vázquez, sin dúbida dúas referentes da nosa literatura, que ademais escribiron e pensaron para nenos e nenas. A literatura infantil e juvenil tamén para nós é un factor importante de desenvolvemento, de formación, e o que facemos hoxe pois, é premiar aquel mellor traballo que o xurado decidiu, que neste caso foi Ánxeles Gracián, con este As historias da Ogra Pinta, que son 25 historias que hoxe tivemos a oportunidade de presentar aquí no Colexio dos Maristas, presentalo ademais diante dos nenos, que son os principais receptores dunha historia como esta. En la modalidad de ilustración resultó ganadora la ourensana María Villarino López, de quien el jurado destacó la originalidad de las creaciones artísticas, que no pudo estar en el acto de entrega del galardón. Cada uno de los premios está dotado con 1.500 € y un diploma.